Ola, no libro Nosas Inadaptadas, Nosos Inadaptados da Través Editora publico un artigo sobre a narrativa tradicional galega e a temática LGTB. É unha primeira achega a un tema no que xa levo estudando algún tempo e que espero no futuro tamén publicar un estudo máis amplo tanto na questón da narrativa propiamente dita como tamén das cantigas populares e do refraneiro, que é moi interesante o que hai. Ben, vou ler tres deses textos que aparecen no libro. O primeiro intitúlase, ou pódese intitular, O xastre e os rapaces. Temos que ter en conta que a figura do xastre en ocasións na narrativa tradicional, na nosa narrativa tradicional, aparece como unha figura efeminada. Quero subliñar que en ocasións, non en todos os contos, non? Mas iso é moi importante a hora de comprendermos este texto, que este, por exemplo, en concreto, foi recollido no seu momento por Avelino Pousa Antelo e publicado por Ricardo Carballo Calero. Di así: Ía un xastre para a casa coa súa cadela e ve un rapace que querían tratar un traxe con el, mas non sabían como se chamaba, e gritáronlle: Home do can! Home do can! Mas el non respondeu, e díxolle a cadela: Anda, cadeliña, anda, anda cara a Belousán, que nen os xastres son homes, nin a cadela che é can. Outro conto, habría varios que se poderían escoller, mas este parece especialmente interesante, o do Manflorito e a Lúa, de acordo? Que é un relato recollido no norte de Lugo, mais que nos permite ver moi ben algo que se encontra máis elementos da literatura tradicional, que é a importancia dos elementos da natureza para a posibilidade de mudar a anatomía, de mudar de sexo biolóxico. Este conto, por exemplo, di así: Unha tarde de inverno estaba unha nena de Recaré na cosiña coa mai cando pasou por ali Firmín da gaita, que era Manflorito, unhas veces home e outras muller, dependendo da lúa. Firmín tiña a barba mesta e andaba sempre vestido de negro, cuns pantalóns por debaixo e unha saia por riba. O caso é que aquel día sentou ao pé do lume e pediu un copo de viño. A muller deullo e estiveron a parolar un pouco. Ao anoitecer, dixo Firmín: Voume, que hoxe son muller e teño medo de que se metan comigo. A muller repuxo: Déixate de lerias, Firmín, que tú és home. Ai, sí, dixo ele, pois mira logo. E desabotou a camisa. A muller tapoulle os ollos á filla coa mau, mas a cativa viu por entre os dedos que Firmín tiña un peito de muller. Dali a un tempo, sendo verao, estaba a nena a lindar as vacas na albariña cando viu a Firmín espido ao sol. E aquel día era home. O terceiro conto que vou ler é un conto humorístico. A maioría dos contos que encontramos sobre esta temática son humorísticos, mesmo obscenos directamente. Este que hoxe vou comentar intitúlase, ou podes intitular, o demo, digo podes intitular porque obviamente non nas lareiras ou nas festas en que se contaba non se dicía, ai, vamos por este título. Non funcionaba, como sabemos, así. Mas o título que lle podemos pôr é O demo e o mozo. Viña un rapaz de Becerreá e parou nas nogais a comer. E desde que comeu, saí para a casa andando polos camiños. E vindo polo souto de Robledo, apareceuselle unha moza, máis boa que Deus, E o rapaz, após falar 2 palabras con ela, deu en tratar do asunto, e ela aceitou, que xa era o que viña procurando. Así que púxose nela. E daquela, desde que tiveron o que lles pareceu, até que cansaron e acabaron, dille ela: E tú, sabes quen son? Eu non. Non sabes con quen te puxeste? Non. Pois puxéstete no demo, dixo rindo con voz cavernosa. Home, pois ainda me alegro de ter fuido ao demo, dixo o rapaz, encolléndose de ombreiros, e foise. O demo, ou a moza, puxose a berrar alporizado e pegaba cada grito que asustaba. Grita, grita, dixo o rapaz, mas o carallo, levaste, ó. Como podemos ver en textos como estes, en moitas cantigas e refráns, a realidade humana é diversa por natureza. Vémolo hoxe en moitas expresións do noso día a día, en moitas expresións sociais e culturais, en fin, xa o sabían desde sempre nas nosas lareiras.